nos consideramos que é factible, non? Que é factible, que se pode facer unha subzona, se podemos meter unha subzona máis, eu creo que é mellor. E despois a segunda parte a segunda parte que solicitamos, non, na parte resolutiva, é que lle encomendemos, é dicir, que lle encomendemos ao Intemar pois realizar diariamente análisis das subzonas, porque xusto cando dá positiva a mostra, non se volven a realizar mostras hasta unha semana despois. E, sin embargo, sí que, bueno, sabémolo, porque isto é así, en outras rías, non na ría de Corcubión, pero sí en outras rías, desde que dá positivo, fanse análisis diarias. Debe saber vostede máis que todos, non? Para decir que era unha proposta simplista. Estou falando de cousas que ya anotei aquí, simplista, sin rigor, bueno, pois vai a vostede a falar cos mergulladores e lle di que esta proposta que é simplista, que non ten rigor e que non teñen nin idea de nada. Home, non sei vostedes que problema teñen cos mergulladores e que non lle aproban, é dicir, de Fisterra, que non lle aproban ningunha medida, que non aproban ningunha medida das propostas que traemos aquí, que son propostas do sector, que non nos las inventamos nós. Porque se poden facer análisis de biotoxina, é dicir, unha vez que dá positivo durante todos os días, porque si se fan en outras rías, para outros produtos, por que non se van a poder facer aquí? E que teñan máis subzonas, é dicir, neste caso son 3 posibilidades máis que teñen tamén, é dicir, para poder mariscar. Se teñen unha pechada, pois van a poder estar en outra. Xa lle digo que pasou xusto isto ao principio deste mes. Entón, eu creo que a proposta creo que é seria e creo que ten suficientemente, ten todo o rigor do mundo, menos para vostede, que non sei, para vostede todo o que sea axudar na Costa da Morte, o sector do marisqueo, eso non vai con vostede, porque leva votando en contra todas as propostas que traemos aquí, para axudar ao sector do marisco na Costa da Morte, a todas, aínda non aprobou, vostede ningún a favor. Eso sí, para despois ir a sacar fotos en festas gastronómicas, pero eso non hai problema.